Ben, o serán, estimado público, sexan benvidas todas e todos. O serán, o taller atlántico contemporáneo de hoxe, presenta un menú intenso. Vaya isto por diante. De primeiro, Arnoldo Schoenberg. De segundo, Gustavo Mahler. E o xeito de postre, café de puro, o exquisito pincho de Pepe Soria, todo un luxo. Que particularidade ten este concerto en torno a Schoenberg? Para que se fagan vostedes unha idea, vou utilizar a afirmación que facía un modesto propietario dun cinema en Lugo. Cando proxectaba un western, pegaba unha banda por arriba do cartel da película onde leíase "Hai cabalos". Pois ben, estimado público, hoxe, neste Serán do TAC, en torno a Schoenberg, hai cantantes. E de ambos os dous sexos. Ela non é a famosa barítono Naide Groucho Marx, senón a soprano Carmen Gurriarán. E, por outra banda, sí que é barítono, pero non é a Naide Groucho Marx, senón o barítono José Miquel Ramón. Temos, pois, música vocal, A, E, I, O, O, U, que 6 son as vocales en galego se contamos con O aberta e O pechada. Dito isto, que podemos agardar deste Serán do TAC en torno a Schoenberg? Xusto, efectivamente, a Schoenberg! Neste 2012 cúmprense 100 anos da composición estrea de Dreimal Civile Dicte aus Albert y Ross, Pierre Lunaire, opus 21 de Arnoldo Schoenberg. Obra máis coñecida como Pierre Lunaire, para abreviar. E que vai ser a primeira demostración de hoxe da maestría do TAC baixo a batuta de Diego García Rodríguez, que conta coa voz da soprano Carmen Gurriarán. E que ven sendo isto de Pierre Lunaire? Pois ben, editos en máis circunloquios, é un dos cumios da música do século XX e, probablemente, forme tamén parte do top 10 da arte en xeral do século pasado, ou sexa, casi nada. Pierre Lunaire parte de 21 textos do poeta belga Albert Giraud, baseados na comedia del arte, publicados en 1884, 4 anos antes dos crímenes de Jacques o Destripador, en Londres. Máis tarde, Otto Erich Hartlebe fixo unha traducción ao alemán que é a que utiliza Schoenberg, e agora vostedes teñen a traducción ao galego feita polo señor conductor, Diego García Rodríguez. Don Arnoldo pensou nunha formación instrumental reducida o xeito do cabaré: voz, piano, flauta, piccolo, clarinete, clarinete baixo, violín e viola, violonchelo. Os músicos entran e saen, como se fosen a por un lingotazo de cando en vez, e só tocan todos xuntos ao final da obra. A música é atonal, isto é, non ten unha referencia de tónica, nada que ver cun gin tonic, que aleve a manter un punto gravitacional, que me queda isto, na melodía. Tampouco é aínda do decafónico, que, como saberán moitos de vostedes, é a organización dos 12 tonos da escala en series e que o propio Schoenberg desenrolaría un pouco máis tarde. A voz da soprano a describe o propio compositor como Sprechstimme, un xeito de cantar falando, ou de falar cantando, moi de Burdel ou de Garito Canalla, pero distorsionado a través do prisma expresionista que, con toda probabilidade, era un cu de vaso. E de Arnoldo a Gustavo, e tiro porque me toca, de Schoenberg a Mahler, e saindo do cabaré para entrar no sofisticado salón da tormentosa e atormentada vida do noso segundo compositor de hoxe. Camiñamos hacia atrás no tempo para chegarnos ás Lieder eines fahrenden Gesellen. As cancións dun compañeiro de viaxe é o primeiro dos ciclos de Lieder de Don Gustavo. Hoxe imos escoitalas cos arranxos que fixo Don Arnoldo para conxunto de cámara na interpretación de José Miquel Ramón e o TAC con maestro García Rodríguez. Seguimos, pois, en torno a Schoenberg, que foi alumno e protegido de Mahler. A fama de Mahler, xudeu de Bohemia, caíu en picado tras a súa morte en 1911 por diversas razóns, non sendo o antisemitismo o menor delas. Ata haber entrado o século XX non se recuperaron as súas obras para o repertorio de orquestas e cantantes.
Pero lá, aos anos 60, máis ou menos, don Gustavo comenzou unha nova ascensión ao Olimpo da música xermana. A irrupción multitudinaria en España tivo unha curiosa razón de ser. Coa chegada da democracia, moitos políticos fixéronse visibles por primeira vez nos medios de comunicación. Os gustos musicales, os antigos vixentes, eran ben coñecidos, máis alá, os bailes regionales non variaban. Pero chegou o momento de coñecer os novos persoeiros chamados a dirixir o país. Entón, alguén preguntoulle a Alfonso Guerra, o número 2 de Felipe González, precisamente por eses gustos. Guerra citou a Mahler e, inmediatamente, unha fantasma percorreu a intelectualidade española ávida dos favores dos políticos, digamos, progresistas. A ascensión de Mahler foi, por tanto, máis meteórica que teórica en España. Vendéronse discos, encheronse sás de concertos e citouse a Mahler ata a saciedade, moitas das veces dicindo sandeces. Afortunadamente, hoxe en día, a fama de don Gustavo está moito máis estabilizada e forma parte dos repertorios sen depender do que digan de himnos ou de cospedal, que de des andamos sonados. As cancións dun compañeiro de viaxe son do máis accesible de Mahler e foron compostas para a infeliz ruptura do compositor coa soprano Johanna Rista. Máis tarde, don Gustavo, que debiu de ser do tipo de cuidado, coñeceu a Alma Schindler, unha muller bohemista, coa que casou en 1902. A alma de Mahler reconfortouse no momento con Alma Mahler, pero a vida do compositor foi un mosaico de luces e sombras ata a súa morte en 1911, como dicíamos, en Viena. E xa sen máis preámbulos, ao público, demos paso a este novo serán do TAC en torno a Schoenberg, que conmemora o primeiro centenario do Pierrot Lunaire. Recibamos un aplauso a Diego García Rodríguez e a soprano Carmen Gurriarán.